Xa pasou mediados de xullo, así que é momento de facer o primeiro análise do mercado neste de fichaxes. O primeiro de todo non imos falar nin de Madrid, nin de Barça, nin de Atlético de Madrid. Primeiro de todo, boas tardes. O primeiro de todo, boas tardes. Estamos a data de 21 de xullo. Dixemos que a mediados de ou cada 15 días que íbamos facer os análisis de mercado. En principio deberían que ser 4. Obviamente no primeiro, como cadraba xusto con chegada de Pierre-Emerick Aubameyang, John FIFA 17 polos conocidos. E máis as chegadas de Amatucci, as Jensen, todo xunto, pois foi en plan de, bueno, pois nada. Si la vida chega o que imos aproveitar agora é para ver, o primeiro, como estamos nós, canto gastamos, a verdadeira amortización desas fichaxes, que aquí a xente está no punto de, bueno, certo periódico que non vou mencionar está co punto de pagos financieramente. Espaldarazo financiero, bla bla bla. Non entendo como funciona, bla bla bla. Imos explicar esa amortización e, como dixemos, non imos falar nin de Madrid, nin de Atlético, nin de Barça. Están fora de todo alcance e, vale, sí, moi ben, teñen as fichaxes grandilocuentes que teñen, se queredas velas, aquí non é. Non nos gustan as palancas. Non é nesta porta, non é nesta canle. Sí. O que si imos falar é do que se supón que tería que ser a competencia nosa, é dicir, estén ascendidos como o Racing de Santander e máis o Málaga xunto con nós. E a baixa táboa do ano pasado. E a zona baixa, é dicir, máis ou menos cal é o mercado que máis nos está gustando. Ambos os dous temos clarísimo candidato, porque o ano pasado non sei que carallo fixeron, pero este ano de repente apareceron as operacións así, pumba. Entón nada, pois imos darlle candela. O primeiro de todo, señor comunista, como explique vostede o mercado de fichaxes do Depor? Todo. Home, o que chegou, as cifras, recorda facer o paréntese de Ede. Vale, pois imos aló. Como todos sabemos, levamos de mercado de fichaxes xa basicamente 21 días de mercado aberto. E o Depor xa empezara a pretempada con a confirmación de Toni, para este canal, para este canle, Toni. Basicamente, só temos 6 fichaxes confirmadas e todas con moi bo cartel. Cartel de promesas e cartel de ollo. E tamén cartel de Don Aubameyang. Son Toni para os amigos, con 1,5 kg, según fontes oficiais. Bright Ede, o central polaco de 19 anos, que realmente uns falaban 1,5 kg en canto a euros, 6 millóns en slot, e estamos mirando ahora e non nos damos un día unha cousa, outro día outra. Basicamente, a verdade, a zona máis segura para fixarse nos prezos é Transfermarkt. Transfermarkt sigue poñendo que son 6 kilos. Entón, hasta que dija contra Transfermarkt ou dija Fernando Soriano, aquí pois son 6 kilos, que pois mira, é un chavaliño novo, que outra cifra, que tal, pois a términos económicos nos imos tirar con ese dato. Sí, 6 kilos, que é o que consta Transfermarkt, é o dato que hai, hasta que dixa o contrario, pois é o que hai. Si é menos, mellor, que los dineros non hai que tirarlos. Despois, a prometedora media punta, extremo, falso delantero, Jonathan Asp Jensen, do Bayern de Múnich, que lle quitamos a Lazio por 6 kilos, que decían 4, pero Transfermarkt por 6. Máis que do Bayern, do filial do Bayern, pero porque non chegou a debutar co primeiro equipo, pero propiedade do Bayern. Despois, Lorenzo Amatucci, o pivote organizador que está haciendo nas Palmas ano pasado, 21 anos, fichámoslo da Fiorentina. Xa ten 22, creo, recén cumplidos. O 22, ni pa ti ni pa mí, non me lo paro. Por 4 kiliños, a verdad. No, por 2,5. 2,5 ao final. Ao final 2,5. 2,5, perfecto. Cando o seu valor de mercado era de 5 antes da fichaxe. Vale, o que foi a segunda fichaxe, se non me equivoco, que foi o portero Leo Román, internacional con España, 9 kilos de cláusula de rescisión que pagamos como tal, non sabemos se dunha ou se despois de pagar deixamos vai chestor e vai estos despois, non se sabe aínda, pero cláusula 9 kilos, que foi un golpe na mesa do Depor. Estes todos van fichados a 5 anos, nos cales 5 anos se amortiza toda esa pasta de cada fichaxe, entón, é dicir, non pagamos ahora e nos conta para este mercado de fichaxes os 9 kilos de Román, senón que esos 9 se reparten efectivamente entre os 5 anos que dura o contrato. De feito, fai unha conta medianamente cerrada, porque creo que saen a
saen a 22 kilos e medio, unha cousa así todos xuntos. E Aubameyang que é 1,5 kg pero é 2 anos, por eso fixen un paréntesis entre el. Basicamente, o Depor vai pagar cada ano, durante os próximos 5 anos, unha media de 5 kilos. Sí, por que todo. cando vendas, se vendes un canteirán, Sí. véase Jeremai Hernández, Sí. vai todo pro lote, Sí. entón Jeremai, Mella... xa está todo arranxado de cara a 5 anos. 5 quizás. anos. É dicir, realmente, pois eso, por poñer un exemplo, realmente, pois... Braitede son 6 kilos, a 5 anos sale ao ano no límite salarial para o Depor que lle costa uns 900.000 euros. É que saia un kilo... Son Son un seis- kilo 2, a un kilo 2 por ano. Son de letras, perdonade. A un kilo 2 por ano. Igualmente, o sea, o Depor lle computa por límite salarial eso, a amortización da fichaxe que costa cada ano por contrato. Por eso, xendía, hai fichaxes, contratos de 6 máis 1, 7 máis 1, E os salarios, 8 anos. hai que dicir a verdade, os salarios de As Jensen, Ede e Heiselhard Non son- baixos, non son precisamente uns salarios que digas ti son Sí. potentes Sobre todo- para o que a tal. Sobre todo seguramente o de Toni, porque vende a segunda holandesa e o que tiña menos cartel, entre comillas. E de feito o que máis cartel ten en realidade é As Jensen. Jensen. É que Ede non creo que teña un A salario Ede altísimo. estaba interesado United máis Chelsea, pero bueno. Sí, pero para ir ao sub-23 Para o sub-23. seguramente ou Cedido a un fichado para Championship. exactamente. Exactamente. Entón, ou incluso un Liguan. Aubameyang, pois será o que máis cobre seguramente destes, e ainda así rexeitou ofertas do Como máis de Fenerbahce, se non me equivoco. Ten Besiktas. pinta de que hai máis xogo de primas que de Mira, salario. hai xogo de primas e che damos en 2 anos o que te querías non, que suele pasar bastantes veces, a verdade. Sí, bueno, é que volvemos a sempre. Se ti lle prometes certas primas de clasificación, Sí. de Seguro goles. tamén como é Aubameyang é unha fichaxe moi en plan polémica no sentido de que todo o mundo di, wow, Aubameyang tamén seguramente algo de detos de imaxe por marketing ou por calquera cousa, pois Era imaxe de Nike. Sí, creo que Algo. sí. É que igual leva un porcentaxe da venta das Seguramente camisetas. leva algún sí. Porque de exemplo. feito cando fichamos xa estaba de primeiro para comprala, non estaba nin orden E de feito como xa tal. tiña é o primeiro do que temos confirmado do dorsal. Sí, sí. O sea, O realmente sea, Aubameyang non tiñamos confirmado o dorsal de ningún dos xogadores, salvo de Auba que xa se anunciou co 7, que xa Sí. sabemos todos que significa o 7 en A Coruña. Sí. É como o 21, o 8 e máis o 6. Son números que sempre están aí. E logo o 10, porque, bueno, porque o 10 no fútbol é sagrado. Seguramente sexa por eso. Entonces, a nivel de a xente di, boa, deuda, vamos a hipotecarnos, hai cartos, porque o Depor, recordemos, non ten deuda por primeira vez no século XXI, Bueno, é por primeira vez casi que non se culo. que na súa historia, desde que o fútbol é o que O hoxe en fútbol. día. Tamén recordade que a vir de Primeira Federación limpouse todo o tema de límite salarial e de gastos, que é unha vantaxe que che dá se vas ao pozo, que cando volvas estás limpo, e o ano pasado se guardou unha gran parte, e moi grande parte do que ven sendo o límite, porque non só gastamos Esa información teña eu. Gastamos O gasto foi no primeiro ano gastáronse case 2 kilos, é verdade que hai un kilo en patiño, pero que volves a amortizar a 4 anos, creo que sí, foi. un kilo en patiño, 250.000 en Zaca en xaneiro. No, Zaca foi medio kilo en xaneiro. Sí, vale. Pero gastas en Buldini, gastaches en Pecha, gastaches en... Joder. Quen era o outro? Gastaches en traer ao joder, o francés, coño. Ao australiano francés. Grosjean? No, Grosjean. Sí, casi. Genro. Eso, Genro. Denis Genro. Grosjean é o que casi mata a Fernando Alonso. Sí. Grosjean outro francés que aquí non falamos desos franceses. Pero sí, ao franco australiano. Todas as fichaxes que fixo o Depor en segunda división foron, en vez de gastar en un xogador de 2 anos contrato, Sí. todos sempre foron contratos de máis de 3 anos. Pouco o contrario que o Racing Santander, que gastou no Georgiano, gastou en Villalibre. De feito, demais, xa que fixemos este análise do noso, que de momento hai que dicir o que hai. Somos o cuarto equipo en gasto. Sí. Creo que solamente está preto o noso... O Big 3. E o Betis é máis o Xetafe. Sobre que o Xetafe. Logo en gasto neto non, porque o Fíjate. Xetafe recibiu algunha venta A ver, e no, demais. que vendeu Luis Milla, Arambarri e... Claro, pero o Xetafe, por exemplo, gastou 10 kilos no xogador do Lyon e demais. Imos agora precisamente con eso. Saltamos precisamente este análise que o que están facendo os recién demais. ascendidos. No caso
do Racing de Santander. Que antes de nada matizaron a cousa. Sí que o do Depor debería ser normal porque é un fútbol hoxe en día, pero na Liga Española, por como é e como se reparte todo o tema de presuposto, pois é un rara avis. Realmente o mercado de Racing Santander e do Málaga para nós ahora mismo é porque vemos que temos o Depor, pero é un pouco normal, entre comiñas, do que debe ser un recén ascendido, que é o último día de mercado van chegar e a cada un 4 fichaxes. En plan, descartes de grandes ou cedidos. É moita cesión. Sí, moita cesión. Entón, que indo ao caso, o Racing de Santander, as fichaxes oficiais son a opción de compra obligatoria en caso de ascenso de Facundo González e de Asier Villalibre, entre os dous van 3,5 kg. Hai que sumarlle ademais que esta xente está amortizando a fichaxe do Georgiano, que veu por 2 kg, se non me trabuco o ano pasado, e máis Gustavo Puerta, que veu por 3 kg. Comenzaselle a cerrar un pouco a vía porque ainda por riba trouxo a Sergio Canales, libre. Que recordemos que por moito que Canales, Cazorla, este tipo de xente chegue á Liga Española cun contrato de veterano cobrando case que o mínimo, para a Liga computa con outro salario porque ven dun salario moito máis alto e ten que computar a metade. Mínima metade. É dicir, se Sergio Canales en Monterrey, por exemplo, cobraba 3 kilos o ano, aquí cobra un kilo e medio para a Liga. Que en todo caso explicou moi ben don Michu no seu día e funciona así. O sea, é cool. Apartado de baixas por parte do Racing de Santander, bastantes. Marchou Mario García traspasado por medio kilo. Non se sabe a cifra do traspaso de Javi Castro ao Cádiz. Non creo que sexa moi alto, quizáis sexan 200.000 euros, 300.000, máis ou menos un movimento parecido ao que fixo o Depor con Pablo Vázquez o ano pasado con o Sporting de Gijón. Clement Michelin estaba cido no Valladolid, agora queda ali xa despois de finalizar contrato. Cedeu a Aldasoro ao Oviedo e cedeu tamén a Ezquieta ao Cádiz, co que tal vai coincidir Ezquieta e Javi Castro de novo. Non hemos autorizado aquí, pero tamén Cabanzón foi de volta cedido a Andorra. Si, faltaba por confirmar ese. E marcharon libres Celorio despois de volver da cesión co Lugo, Sangali e Jaime Mata, que tivo un papel moi residual. Agora mesmo, en canto a vaciada de plantilla como tal, en xogadores que tiñan contrato per se, pois obviamente hai bastantes baixas, e logo están ao final de cesión de Pablo Ramón, Pello Canales, Manes Lozano, Damián Rodríguez. Entón, agora mesmo, o que falamos ti e máis eu no seu día do Racing de Santander, en canto a plantilla que puidese ser aproveitable para a primeira, demóstrase que do que tiñan quizáis cedido, sí, pero do que quedaba na plantilla hai moitos que non. Veremos como avanza do Racing de Santander. Agora mesmo o mercado é bastante normaliño. É un mercado que a mí me recorda ao Alavés da 15-16 cando subira. En plan que pero coa diferencia de que o Alavés da 15-16 polo menos trouxera Teo de primeiras para polo menos enganchar a xente. E a Marcos Llorente. Entón, agora mesmo o mercado do Racing de Santander non é malo. Titular, non é malo, o mercado do Racing de Santander non é malo. É normal. O sea, é o normal para un recén ascendido. O problema é coido eu o que ven agora, que é o do Málaga. Si, tamén o Racing o lastre do gastado no pasado. Claro, e aquí ven o Málaga, que xa sabemos que o Málaga está nunha situación na que aínda ten acreedores e débeda. Está nunha situación bastante límite, o gasto vai ser o que ten que ser, e agora mesmo os fichaxes oficiais son Calero libre do Español, Juan Cruz do Leganés cedido. E a cesión novamente de Doutor por parte do Celta. A ver, Calero un central decente para a primeira división. Experimentado. Sí. Mítico Catena, mítico Lopo con 35 anos. O problema é que o rendemento de Calero co Español a ver, sempre foi dos que estivo en entredito. Sí, pero sempre un cambio de aires pode... O sea, para a primeira vale, non é espectacular, pero faiche un apaño. E logo, no tema de baixas, o Málaga, a verdade é que neste aspecto, aí é onde se demostra que a súa plantilla era moi da casa, porque non tiña máis que cedido a Doutor, que o volve a traer de volta. Marcharon libres neste caso Joaquín Gabilondo, Víctor García, Montero, do Río, Brasanac e Luismi Sánchez. A noticia aquí é que
Jáuregui, Eneco Jáuregui, que descendeu no seu día 2 anos consecutivos, un co Morevieta e outro co Racing de Ferrol, vai xogar primeira división, como terceiro ou cuarto dianteiro en primeira. Estos que son novas... Isto é espectacular. Boas novas. Como dicimos, o mercado do Málaga a ver, moi pillado con pinzas, hai que dicilo todo. Tamén son os últimos en ascender. Sí, ese máis. E iso quítache un mes. E tamén vos digo, a ver, o Málaga, ainda que doia, tocaralle vender a Chupe ou a Rubia. E sacar, se pode, 20-30 kilos. Ou xogar todas as bazas a facer un proxecto no que este ano trates de gastar o mínimo, equilibres as contas como fixo no seu día Osasuna en primeira división. Ou que equipo baixara a subira de volta? Que subira, baixara o Mallorca. O Mallorca subira, baixara e subira e... Esa estabilizou ata este ano. Era o Málaga realmente o mellor cun dilleso, xogar ca canteira, porque todo que vendes a canteira libre, xogarte a que seguramente descendas, pero te quedas xa cun cartel de equipo que vai a subir. O dito, como este ano Oviedo. E como fixo Osasuna na 16-17, que literalmente ventilaron todo o límite salarial a limpar a deuda. Sí. Fora o ano este famoso de que solamente ficharan potente a Sergio León, saíulles medianamente ben, porque logo Sergio León vendérono por unha pasta, e saíulles, como dicimos, correcto. Indo precisamente a Osasuna, é o seguinte que imos analizar, porque imos ir, ademais transformar neste aspecto, pono super fácil, porque pono no orde de clasificación. O seguinte, o último en salvarse foi Osasuna, que de momento solamente ten baixas, porque a volta de cesión de Becker foi literalmente venta inmediata ao Mainz. Agora mesmo o clube ingresou 40 millóns de euros en Vítor Muñoz, que non son 40 millóns, son menos, porque 50% leva o Madrid. Becker 500.000 euros, e marcharon libres Galán ao Celta e Juan Cruz, que aínda non ten equipo confirmado. Irá para a segunda división. A ver, o Osasuna tamén ter en conta unha cousa. O Osasuna no pasado ben de que marchou a Arrasate, viu Vicente Moreno, marchou no Vicente Moreno, ficharon a Lisi, que é un adestrador super prometedor, realmente ten moitas bazas de primeira división, pero realmente despois de salvarse en primeira pola mínima, que realmente o que tocaba, e foi un ano de que podía baixar calquera, e puderon meterse en Europa. Claro, o sea, un ano que é un ano no que xudar en primeira. Sí, realmente eu entendo que cuidado, pero eu a día de hoxe, e me equivocaré porque somos seres humanos e nos equivocamos, eu creo que despois de pasar o ano de aclimatación de Alexio en primeira división e salvarte e sacar 20 kilos por Vítor Muñoz e facer un que... O sea, xa coñeces o adestrador, creo que traer a Ramis, que nunca adestrou en primeira, é super defensivo. Pode ser un paso para atrás. Pode ser des anos de que... Cuidado. Que a mí sale ben, ojalá, porque Ramis, pois en Coruña, pois temoslle un cariño. O recordo, e tamén o Osasuna, temoslle un cariño que ben cabe ben. Para os poucos equipos cos que nos levamos ben en España, que case todos nos teñen cunha cruz no lombo. Claro, que o Oxalá ben, pero a min ahora mismo píntame de cuidado. Cuidado que a bote pronto, tantos cambios, pasan factura. Seguinte equipo que imos analizar, o Levante. Neste caso o Levante non é un mal mercado moi austero, iso sí. Trouxo a 2 xogadores do Celta, a Hugo Sotelo, e acaba de confirmarse Manu Sánchez, prácticamente. Os dous cunha cesión que está por ver as condicións, con moi baixo custo. Veremos se logo, porque hai bastante cabreo en Vigo polo tema da cesión tanto de Hugo Sotelo como de Manu Sánchez, no aspecto de que empezan a dicir que igual non se está confiando na canteira, e tamén de que non hai ventas. Basicamente esta mensaxe é moi amigable para os nosos amigos de Vigo. Sí. O da canteira fai uns anos sí que era verdade. Agora mesmo que o voso filial sexa 80% case ou 70% case sempre xogadores de fora, moita sensación de canteira non dá. Mais que de fora, fichaxes para o filial. E non sabémolo porque, joder, que tamén pasou. Que normal fichar para o filial para que suba ou que se manteña en segunda división, pero canteira cando pasa do juvenil. E recordemos, importante, a UEFA di que para ser canteirán dun equipo ten que 3 anos en etapa formativa de juvenil a xogador de filial, 3 anos.
Se non os pasa. Se non os pasa, Era non- como aquí, Villares non computa porque non é cantera. A xente en Coruña vai dicir toda a vida que Villares é É canteirán. a galega. Sí. A É galega sempre- canteirán? No. No. É fabrilista, que é diferente. Xogou no Fabril, non é canteirán. É da casa, pero non canteirán. Que aparte, ese sí que é un xor que deberíamos facer, Sí, un pero reel. é que a galega pono como canteirán sempre. Vai ser a de... Imos romper... O sea, non, e non é en plan mal, en plan de hai No, no. que falar con propiedade. O sea, non Sabes? podes dicir canteirán cando a UEFA determina que canteirán é O sea, xogador que pasou 3 anos en etapa formativa dende Villares non canterán. 16 anos ata os 21. Laure non No, era canteirán 23. tampouco. Dos 16 No. aos 23. Aos 21. No, 16 aos 23 porque non, aos 21. É que de feito Villares chega ao Fabril con 22 anos. De decir, no, Javier. No, sí. Tens que pasar, o sea, mínimo, como moi tarde fichar polo equipo aos 18 anos. Como moi tarde. Si fichas 19 xa non vas a cantera nunca. No, Os esos, Villares, os Laure, uns cantos. habería que facer lista aí. Sí. Bueno, como dicimos, o resto das fichaxes do Levante, Mandi, clasicazo de primeira, pasa que ten 34 anos, pero vereu bueno. como chega este home. Bah, Trouxeron a Enzo Bardelli, que ten boa pinta. libre do Dunkerque. Bueno, Mete como do centro francés. sí, iso casi sempre funciona. A mí tamén boa pinta, máis me recorda a Enis Bardi. E trouxeron cedido a Dani Requena do Villarreal. Sí. Volven un par de xogadores de cesión e logo no aspecto das saídas aquí sí que hai Sí. Aquí... ponto importante, hai 6 cedidos que marchan A que máis dois son Pablo Martínez e Matthew Ryan. O resto, pues bueno. e logo o que dicimos, precisamente Matthew Ryan, Pablo Martínez, Pampín e Morales marchan os 4 libre. Sí. O de Matthew Ryan é unha cousa coa Liga Española, É que fixo un temporadón. é unha cousa. Fixo un temporadón. Despois, Pablo Martínez, creo que iba para Ligue 1. Creo, sonaba por aí. Sí, suave, pero aínda non está oficial. Pero non é o noso Pablo Bueno, Martínez. e hai que dicir que dos 6 cedidos que remataron, Manu Sánchez volve. Entón, en realidade son 5. Sí. Con isto o Levante, pois o que dicimos, mercado bastante austero. A ver, mantén a maioría do... O sea, mantén... Carlos Espí ainda non se sabe onde vai a ir. Que Carlos Espí ten... Suponse que vai ser a gran venta deste ano. venta deste ano, despois tamén os centrales. Como dicimos, na zona baixa que é moita incógnita. A zona baixa é único, o sea, hasta que non haxa unha venta non vai haber unha venta que provoca outra compra, esa compra outra compra, e así. Cousa que si pasou no Elxe, Sí. que neste caso trouxo xa a Buba Sangaré da Roma, 4,5 kg, coa operación. Promesa. Víctor Chus, despois de estar cedido, compraron en propiedade. Que non diría, E Gonzalo Villar, que o mesmo, despois de telo cedido dende xaneiro, pois fichado en propiedade. 6,5 kg de gasto, volveron de cesión Diaby, Ali Juari, Osorio, Rafa Núñez, Barcic, e aquí é o importante, é que gañaron 25 kilos por Álvaro Rodríguez, que non son 25, Son en o realidade son uns 50%. 10, en realidade son uns 10, porque O Real Madrid. había pago o Real Madrid todavía pendente e ademais o Real Madrid leva o 50% da operación, por tanto 12,5 kg xa os leva o Madrid Sí. per se polo 50% e aínda por riba dese 50% que lle queda ao Elxe hai unha parte moi pequena, creo que son 2 kilos, se non me trabuco, que van ao Madrid tamén. Logo tamén marcharon libres Petró, Andrés Silva, jódeme porque era dos que eu máis como queríamos para o Dep. Como apunte moi rápido, no Fórmula 21, cando queda libre do Albacete, fechaba sempre para o Depor. Porque quedaba libre, acababa o contrato. Aleix Febas, Sí. sempre. Bueno, Aleix Febas que marchou o Celta libre, foi ademais o primeiro movimento de primeira división, gran- anunciou gran- Noel incluso en roda de prensa. Gran fichaxe. E marchou cedido Werner a Rosario Central. Sí. Logo, quedouse en equipo Josán. Eu intúo que vai xogar nun primeira RFF. Que, por certo, vin hoxe pola mañá que Dani Jiménez, o Dani Jiménez Bo, o Murcia. Ou con J. A Murcia. O Murcia. Bueno. E logo, pois, como dicimos, as cesións de Víctor Chus, Gonzalo Villar e Sangaré xa estaban no equipo cedidos, volvían ao seu equipo, pero xa exerceron as opcións de compra pertinentes, neste caso a directiva do Elxe. Os que sí que non quedan, volven das súas tensións, son Héctor Font, Adrià Pedrosa, Sí. Iñaki Peña e Rafa Mir. Sí. É un mercado do Elxe bo. Home, coido que sí, porque o que tiñas cedido que de verdade valeu a pena, pagaches as opcións de compra. Sí. Faltalle potencia arriba?
faltalle potencia arriba. Pero Iso vai a chegar ao sacas final. 10 kilos por un dianteiro que tuvo un ano bon primeira división. Sí, porque de feito o ano anterior De feito, media Getafe, temporada. é que en Getafe foi Porque terrible. Álvaro foi de xaneiro ata final foi cando fixo boom. Sí. Fixo como Carlos Espí, Sí, básicamente. basicamente. Seguinte parada neste caso é o Deportivo Alavés. O Deportivo Alavés ten de momento moita volta de cesión, pero desas voltas de cesión é que case nada vai quedar, creo que no equipo, ou se queda vai ser cun rol meramente de recheo. Chegou Koski do Istra, croata, 3 millóns de euros, e por 2 kilos ficharon a Mikel Rodríguez da Real Sociedad B. É verdade que Mikel Rodríguez fixo unha moi boa temporada na Liga Hypermotion. Veremos como sai. Un pouco a Matucci. E logo é que non imos a falar un a un dos xogadores, é que hai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 voltas de cesión. Sí. A ver, a da Villalibre, pois sabemos que vai de volta para o Racing Santander en propiedade. Hugo Novoa vai volver a ir cedido a algún lado. Sí. Adrián Pica foi cedido ao Penafiel, cosa que toca un pouco o con Deportivo. Don Antonio. Nese apartado, pois como dicimos, son 12 xogadores. Bueno, en realidade 12 non, son 11 porque a Unai Ropero renovaron a cesión por un ano no Racing de Ferrol, entón aínda conta como tal por fora. As baixas do Alavés son a de Víctor Parada, que marcha por 5 kilos a Rusia, ao Spartak de Moscú. Boa venta. Villalibre, como dixemos anteriormente, 1 kilo pagado polo Racing de Santander. E marcharon libres Raúl Fernández, o porteiro, ao Leganés, e Guridi ao Sevilla, que está pendente todavía de poder inscribilo. O Sevilla cando cheguemos aí xa, que creo que vai ser ahora. Dumbia foi vendido ao Istra. Intúo que foi aí unha operación polo medio coa outra. Non se sabe o montante da operación. Na parte da Liga Rusa está un pouco... Non, croata. Croata, ai, perdón. E como dixemos, Adrián Pica e Ropero que seguen cedidos. Adrián Pica neste caso que marchou ao Penafiel, e Ropero que sigue un ano máis no Racing de Ferrol. Tamén foron baixas neste caso por final de cesión Diabate, Pacheco e Calebe. Koski xa estivera cedido o ano pasado, saiu ben, ficharon en propiedade. A verdade é que este ano as fichaxes en realidade de propiedade dos equipos son as opcións de compra que saen ben. Repetimos, da zona baixa é que de momento non hai moita cousa que dicir en canto a equipo roto, porque eu coido que o equipo que rompeu en verdade a banca é un que non quedou precisamente abaixo, senón que estivo para meterse en competicións europeas, é o Xetafe. Xa o adiantamos agora. Imos co Sevilla. John Guridi, Juan Iglesias e máis Sangán libres. O Guridi do Alavés, Juan Iglesias do Getafe e Sangán do Leado. E tamén renovan a cesión de Blajodimos, que non está aquí posto, pero sí, bueno, si un aninho máis. Volven Alfon de cesión, Adrián Pedrosa e Rafa Mir. Destes tres, Alfon pois era un one season wonder, a verdad. Solo funcionaba no Celta, deses xogadores que tal. Funcionou a medias no Villarreal, que ni me acordo. Adrián Pedrosa, non me acordo que tal lle foi no foille medianamente ben. Medianamente. Rafa Mir é unha desgracia, porque provocaba un xogador que xa estaba de fallanos coas acusacións de xénero e ahora o problema, como decimos sempre, manda carallo que os xogadores que ás veces parece que tal, sempre polo medio aparece algunha destas merdas. Entón xa a tomar polo... Rafa Mir é o gringo daqui, pero peor. Sí, basicamente. O Sevilla vai ter que tragarse o seu salario hasta que... Ninguén o quere, por razóns evidentes. Ninguén vai querelo, únicamente que lle fagan como a Santimino no seu día para ver Saudí. Ala. Ou algo parecido. Sí. As baixas do Sevilla, que aquí libera, eu creo que moitísima masa salarial manda carallo. Sí, pero ten troco. Nianzú que marcha libre ao Lille, a Pilicueta que se retira, e quedan sen equipo Nailan, Gudeli, Januzaj e Alexis Sánchez. Aquí digo cheu que marchan 6 kilos mínimo de salario. Vale, trampa. Nianzú, creo o problema de Nianzú. Prometía moito, era o instituto de Koundé, de feito. Supoñíase.
Pero o problema é que entre ele e Joan Jordán tiñan de masas, o sea, ocupaban casi 20 kilos. Entre Entre a amortización amortización de Nianzú, salarios e demais, era unha burrada. Nianzú marchou ao Lille, é un alivio para Sevilla, pero marcha, nada, creo que realmente pagan 1 kilo, aí pon libre, pero pagan unha pequena cuantía. Eu pero... creo que é libre, simplemente que o que se fai cargo, creo. No, o que pasa é o seguinte, que este ano que ven o Sevilla se encarga do seu salario e despois xa non. É que o que ia dicir, é que sí. Parece unha operación terrible. Sí, a ver, quitarte de enriba un problema polas malas que o reparta a suerte. Un problema que sigues tendo. Sí. Porque durante un ano sigues comendo esa merda. Sí. Como despunte. Haberá que ver se o Lille faise cargo dun, aínda que sexa, dun 30 ou 40% do salario, e que senón para o Sevilla. É que recordemos que o Sevilla o Peque non o cediu ao Real Santander porque non se ocupaba nin un 50% do salario. O sea, o Sevilla está literalmente mercadillo, todo en venta. Por favor, comprádelo. Azpilicueta, que realmente o salario que tiña, pues recordemos que campeón de Champions co Chelsea, Atlético de Madrid... Campeón con todo Dios co que pasou, Sí, basicamente. e aquí, pues... A ver, non ia cobrar un montón, pero sí que un mellor 2 millóns. Eu digo que entre Alexis, Gudeli, Nailan, Januzaj e Azpilicueta marchan máis de 6 kilos en salario. Máis de 6. Eu digo incluso 8. Sí. Despois, Nailan, que fixo un mundialazo con Noruega. La verdad. Que nos ia dicir a nós? Nós que coñecemos ben do barro, que Nailan, que estaba onde estaba en Inglaterra, acabaría xogando en primeira división facendo temporadóns co Sevilla, El Gudel libre, ya non sai mítica promesa do FIFA 15 nada, e Alexis que sabíase que iba a ir mal e foi mal. Como de James no Rayo Vallecano ano pasado. O Sevilla realmente ahora mismo está, non fichamos máis porque vamos a ver se podemos inscribir aos tres que xa fichamos. Así que o que Sevilla... significará seguir co proxecto de canteira. Sí, bueno, co proxecto de que baixe Dios e nos reparta moita suerte porque fai falta. Atlético de Bilbao, o de sempre. O de sempre. Volve xente de cesión, volve Genera Barrena, Aguirre Zabala, Yaló, Rincón, Pello Canales e Unai Vencedor. E véndese a Unai Gómez por 4,5 kg ao Udinese, movimento un pouco raruno. Iceta, que marcha por 1,5 kg Cádiz, aquí, pequeno datiño, Iceta, perdiches un ano porque quixeches. Sí. Porque non é porque soaras para o Dépor, pero é que o ano pasado estaba toda a segunda división detrás túa. Sí. Estaba o Leganés. O sea, o Leganés tivo que fichar a Millán porque o Iceta non quixo ir. É verdade que o Cádiz este ano, cuidado co proxecto con Imanol Idiáquez, ten unha plantilla... E tamén recordemos que o Cádiz ten unha pinta de que Barça vai ir cedido. Sería o mellor sitio para el, porque xa o coñece Idiáquez, está Lucas, pero ollo co... E aparte, xa por ambiente que hai por fichaxe xa cambiou un pouquiño, que ven sendo... Porque había un montón de enfado. A ver, que en Cádiz levaba un enfado normal porque é que o que se estaba vendo nos últimos 2 anos non tiña nin pés nin cabeza. Era unha neglixencia absoluta. Era en plan de neno, que vimos de primeira estamos facendo a de virxe do puño cerrado. Eu entendo que fagas a de virxe do puño cerrado porque así consideras que o ano seguinte podes guardar el límite salarial que podes ocupar no segundo ano en vez de gastalo todo nun olín como fixemos nos, por exemplo. Tamén isto había moitos cocos para subir. O sea, este ano era éramos para subir 5 ou 6, o sea. Logo retirouse Leque no Atleti Bilbao e Eder García que fai cedido a diferencia é que ficharon o entrenador do Dortmund, non me acordo do nome, cousa que, pues... xa imos rematando coa zona baixa, aquí imos facer, nada, creo que imos facer o do Español e máis a do Xetafe, porque son as dúas interesantes. A do Español ficharon a Calatrava do Castellón por 5 kilos e trouxeron cedidos a Harman do Barley, recordemos, pertencen á mesma propiedade, entón movimento medianamente normal, e a Moscardó do Paris Saint-Germain. Ese xogador sí que teño ganas eu de velo. En canto a baixas, Justin Smith, que estivo cedido a temporada pasada no Sporting de Gijón, marcha libre ao Eldense. Hugo Pérez marcha libre ao Torrense. Torrense que vai xogar UEFA. Torrense que vai xogar o UEFA estando na segunda portuguesa. Manda carallo. Fernando Calego que marchou libre, como dixemos antes, ao Málaga. E Sadik Omar marcha ao Ceuta cedido. Non se sabe a operación de Charles Piquel, nin se sabe onde vai acabar Paul Tristán.
máis ou menos esa é a situación agora mesmo, e saltamos a Real Sociedade, porque solamente trouxeron a Canuzari quita do Kazunari, perdón, Do quita Kyoto Sanga. que xa estaba cedido no filial, entón tampouco moita cousa, venderon a Brais Méndez por 6 kilos ao Columbus, creo. ao Columbus Crew e marchou Caleta Aris Char. Elustondo libre, Chaleta Car volve de cesión ao Lyon, movimentos tamén, de momento moi parado ese mercado. O Valencia que fichou por 4 kilos a un japonés, a Ryonosuke Sato, trouxo libres a Dejas e máis a Liudien de Egipto. E iban fichar a Menier, pero o Sandra dixo E aquí a gracia nas baixas é que Otsakar vendeno por case 2 kilos o Trabzonspor, Tirri Correia marcha libre o Venecia. Venecia que fichou tamén por 12 máis 8 a Coradans do Sevilla. Sí. Que non era, Bueno, Adams non era do Sevilla, era do... estaba cedido. Vai por Sevilla, Vai di? Pois estaba, pois non aparece o... Xa, que non é oficial aínda. Pois ese é o punto. É que aquí estamos falando que Sí. está oficial. Pero bueno, se podemos adiantar alguna cousiña. Batí Santa María que marcha libre despois de que o ano pasado o Valencia pagara 2 kilos por él. Así é como perde sempre a limita salarial, basicamente. Sarabia máis Chomer que quedan sen equipo. Chomer, que sempre nos gustou. Chomer aquí gustou sempre. O Rayo Vallecano que fichou a Nobel Mendy que xa estaba cedido o ano pasado por 3,5 kg e máis a Bertrudo Castellón por 1,5 kg. Moi bo mercado por parte do Rayo Vallecano, sí. Que de momento, obviamente, vai ter que esperar para os seguintes movimentos. Sí. Óscar Trejo non iba ao Sporting de Xixón, confía retirarse. Quen? En baixas. Trejo. Pensaba que iba ao Xixón. Non, retirouse. E nas baixas, como hicimos, Óscar Trejo que retirouse, Pachespino que vai libre ao Racing de Avellaneda, Morro que queda sen contrato, ou igual que Abdul Mumin, que a min leva 21 días libre. Pareceme que cuidado. O Depor pareceríame moi raro que entre Mumin ou Chomer algunha oferta non soltase. A ver, como mellor Mumin pide que flipas de pasta, claro. Por eso. E aquí entramos no mercado que, bueno, moi bom. Que mercado. O Getafe ficha en propiedade case todo que trouxo cedido en inverno, que son a Satriano do Lyon, 6,5 kg. Recordemos o leñero do Mundial. A Zai Romero por 5 kilos. A Mario Martín por 3,5 kg. A Ramón Terrats, que estaba no Villarreal, cedido creo que no Betis, por 2,5 kg. Sí. E máis a Boselli, que estaba cedido, por 1,5 kg de River. E trae cedido a Andrés García do Aston Villa. Cuidado. E a Balú do Villarreal. Cuidado. Co que lle volve de máis de cesión, que son Crisanto Suche, Berrocal, Neyú. Pois igual, porque Cova da Costa e máis Peter Federico foron traspasados. E a Copa da Costa tamén. A ver, o Xetafe é basicamente de vamos a ganar a Conference e vamos a UEFA no que van. É que se o fan ben. Claro, porque realmente que o Brighton sería o contrincante tocho e... Pouco máis, é que pouco máis hai en Conference. E non sei quen hai de Ligue 1. Aquí é o que dicimos, a importancia de que de repente decidas apostar un pouco forte por xogadores xóvenes, porque métenche en Conference League nun ano no que, como dicimos, podía entrar de rebote quen quixera da Liga, entrou o Xetafe, pode pagar todo o que está pagando, entraron cartos da Conference que ao Xetafe venlle de puta madre, porque non é un equipo con uns ingresos moi extraordinarios. Fale ben, por favor, fale ben. Venlle caralludo. E logo no apartado de ventas, aquí tamén, obviamente, hai o gasto que hai por parte do Xetafe polas ventas. Luis Milla 6 kilos ao Como, Arambarri 3 kilos ao River, co que liberan ademais de salario ambos os dous xogadores, marcha por 2 kilos Cova da Costa, manda narices, e Juan Iglesias, como decimos, libre, e non se sabe a operación de Peter Federico ao Gornik Sabre, que é o mesmo equipo para o que tamén sou Charlie Patiño. E quedan sen equipo Diego Rico, Domingos Duarte e Niom. É dicir, liberaches límite salarial bastante. Sí, Domingos sona finalmente para o Sao Paulo e realmente pasa que ven o relevo xeracional do medio campo. Luis Milla e Arambarri foron, vamos, estandarte do Xetafe estes anos todos. E a ver, ora condicionarse ao que veña ahora. E logo pasamos ao Celta, o veciño do sur noso, de fichase solamente, como dixemos, Aleix Febas e Javi Galán libres. Ben. Volve de cesión, neste caso Carles Pérez, que xa sabemos que ten un pé fora porque
salario astronómico para o que é o Celta. Non creo que Cando fiches os se do quede. Barça que non valen po Barça, pode pasar que ou é moi bo. E os que volven de cesión son Unai Dan. Núñez e Damián Rodríguez. Que pasa co Celta? Porque Manu Sánchez e Doutor volveron, pero xa volveron Sí. a saír. E o Celta que pasa é que tamén por informacións que temos e teño, pois o problema é que o Celta non está sendo capaz de vender, acabou por cuarto ano consecutivo en pérdidas. E xa son 60 A kilos. quen quería vender a Alex Moriba por 15 kilos, pero ainda non... Creo que son aposto en Vila, pero fichou a Joao Gomes. Non... Está por ver, teñen que vender. Agora mesmo, as baixas do Celta, aparte da de Hugo Sotelo e máis a de Manu Sánchez Franco Cervi, por fin. Doctor, son Franco Servi, que baixa moitísimo porque sabe Dios que ficha tiña este Que rapaz. é un alivio. Mingueza, que marchou ao Crystal Palace despois de estar soando todo o rato para Juventus, acabou no Mira, de Crystal Turín a Palace. Londres, amigo. Mijailo Ristic, que Era de Cristal. pola información que sei non tiña tampouco un salario demasiado grande. No. Aidú Que sei que tiña un salario. e Mar Vidal. Fer Volve de López. cesión Fer López ao Wolves, Pero que ten pinta de que vai volver ao Celta, penso eu. É que non sei, é que o Wolves tamén é unha cousa. Bueno, os que Wolves sacaron boa pasta tamén, cuidado. Que ficharon a Raúl Jiménez, máis Sí, sí. E logo xa no que son mercados europeos, o europeos dicindo De Champions. que son xa uns gastos que, por exemplo, o Celta non está a facer. O Betis gastou 10 millóns e medio en Facundo Bernal do Fluminense, hai que ver se a operación sae ben. Ten pinta de que sí. Fran García do Madrid por 4 kilos e Boa trouxe fichaxe. a Diego Conde, que estivo soando para Ao Depor. varios equipos, pedía ao Villarreal 3 kilos, 3 kilos. Si 3 kilos ao final cedido. Ninguén meteu esa pasta, ao final cido no Betis. Volven ya un da por riba o conxunto verde e blanco. Sergio Arribas do Huesca, Petit, Losada, que vai marchar, Mendil xa marchou, Mateo Flores e Guilherme, que tamén marchou xa. O que quedou Losada, mira que prometía. Altimira, Sergio Altimira, ao Sporting de Portugal por 18 kilos. Noel Mendy, como xa dixemos antes, estaba cedido no Rayo Vallecano, agora fichou no conxunto de Vallecas por 3 kilos e medio. Mateo Flores, que marcha ao Arouca por 1,4 kilos, equipo do que precisamente volvía da cesión, é dicir, opción de compra que fixo. Pau López marchou libre ao Andorra e Guillerme marchou ao Córdoba, non se sabe a operación. Ademais, Ricardo Rodríguez, Chimi Ávila, Bacambu e Adrián San Miguel marcharon do equipo. No caso de San Miguel retirado, os outros tres finalización de contrato, e Amrabat, que volveu ao Fenerbahce despois da cesión. Do Betis vai caer máis operaciones porque volve estar en Europa outra vez. En Champions. Entra moita pasta. Xa dixeron que non querían marcarse un Villarreal. Basicamente, co que teñen agora e coas baixas que tal, o que lles queda é o de arriba. Joder, Se medianamente aseguran un dianteiro potente para a primeira división que asegure uns 10-12 goles, eu creo que non vai ter problema. Tes na media punta a Isco e a Antoni, así que... Sen contar os tres grandes, quedaríanos o Villarreal, que quedou terceiro clasificado na Liga, que non ten ninguna fichaxe porque solamente volveron xogadores. Sí, aparte a fichaxe foi Íñigo Pérez. Veremos os movimentos que fai. Este é o resumo do mercado, como dicimos, a día 21 de xullo. Agora mesmo, sen contar os tres grandes, principais gañadores, eu poría que o Xetafe e o Depor. Sí. Principais perdedores, eu diría que o Osasuna e o Sevilla. Pero o Sevilla máis que nada porque o que ven arrastrando é unha losa tan grande que vai ser un equipo que hasta dentro de 3 anos, se non baixa, vai estar así. Eu creo. Non é por ser mala persona co Sevilla. Creo que este o ano, É que son 4 anos xogando co alambre, e este ano, aínda por riba, con como estaba o campeonato, perdeches a oportunidade da túa vida de Europa, de meterte en Europa no último día. Sí. Porque era facer, con Luis García Plaza acabaron ben. Sí. Se facías ben as últimas 2 xornadas, xa estaba e pechearon. Sí. Tendo case feito, sabes, en plan, e aparte, último equipo, o sea, nos xogamos con Lume 4 anos. Bueno, nos xogamos co Lume en realidade o penúltimo.
E logo no último ano que decidimos meter unha estompada en plan de imos para arriba, de repente o único que tiñas que reforzar ben era a portería e olvidaches. Ten ese exemplo tamén o do Celta que xogou co Lume Safou e saliulle ben, pero ao final é unha moneda ao aire. Sí, pero Pero co Sevilla non ten ningún tipo de poder de fichaxe. É que hai que dicir que polo menos o Celta, aínda que é verdade que teñen o tema do que as amortizacións as fixeron fatal, porque non podes meterte no tema de Benítez, por exemplo, nin cousas así. O Celta salle ben que de repente aparece Claudio Giraldez para sustituir a Benítez. Dios. E Dios, por moito que a uns lle pareza o xogo máis atractivo que a outros, funciona. É o adecuado. Aínda por riba, pois estás aproveitando os últimos anos de Aspas, que recordemos o último ano, o estás aproveitando medianamente ben, e quizáis a partir de aí, pois, co salario de Aspas xa rebaixado, que recordemos o de sempre, por moito que o xogador vai baixando o contrato, se son baixadas moi potentes, non contabilizan. Eu creo que o Celta, o peor xa pasou para eles, creo. É verdade que teñen o problema de que son 4 anos consecutivos en pérdidas. A min soame moi raro, e volvo a repetir, non é por ser malo co veciño, soame moi raro que durante 4 anos, cos gastos que estás facendo, esteas en pérdidas os 4 anos. Algo malo hai aí. Hai algo por aí no que gotea, algo que escapa. Que escapa do tema do marco xeral, porque non pode ser que... A ver, a fichaxe de Moriba non foi tan cara. E foi a que a 4 anos unha cousa así. Entón, hai algo aí nas amortizacións que a min non me está... Ou iso, ou é que problema de outros equipos como o Leicester e demais, quizás estás convencendo xogadores con salarios demasiado altos do que podes permitirte. Porque Mingueza non se lle pagaban chuches. Coño, Mingueza vai de Vigo UEFA a estar para as UEFA, o sea, non é que digas que vai a Champions, sabes? Bueno, de feito se ia a Juve era máis do mesmo, era UEFA. Entón, o dos salarios está ben, se consigue seguir resafando. No momento non que non safes, pasa o que pasou fai 2 anos, que case vas pro chan. E que recordemos que estuvo 4 anos, 5 na última xornada pedindo papas. Todos os anos. Ese penalti do Leganés foi... Ese non penalti do Leganés pudo quedar moita historia. Salvou moito. Entón, o dito, aínda queda moito. Coido que de aquí ao que fagamos a principios de agosto, que supoño que o faremos nesa semana, non vai cambiar moito a cousa non vai cambiar. E logo, pois, sí que para o 15 esperamos que máis ou menos as plantillas estén medianamente case pechadas. Non vai pasar, que co inicio da liga as equipos vexan máis carencias e... Vai pasar o de sempre. As primeiras 3 xornadas van ser para ver como está a cousa e logo lanzarse nas últimas xornadas ao que caiga. Bueno, último día van chegar os Bacambús, Mumín, todos estes. E ala. É que pareceme raro que algúns xogadores non estén nin sequera soando. Entón, partindo desa base. Bueno, con isto resumen feito. Esperamos que vos guste, xa sabedes. Dadelle like, suscribídevos, que non custa nada. E seguide facendo como estades facendo ata agora. Estades nos axudando bastante no crecemento no primeiro mes. Estamos moi contentos tanto co rendemento do formato vertical como dos vídeos, e iso que de vídeos solamente levamos 2. Podríamos levar 3, pero bueno. Sí, podíamos levar 3, pero hai certo vídeo que parece que está con meigallo, entón aceptamos xa que ese meigallo é de non fagades nada ata que acabe o análise de plantillas, e aí faremos ese vídeo que, como hicimos, quedou aí pendente. Me fastidiaches o Nostradamus, pero bueno. Se chega a sair o Nostradamus, pechamos o canal xa. E nada máis, forza Depor. E veremos tamén na semana que ven xa un pouco máis de análise tamén do visto nos amigables do Depor nesta pretemporada. Que hai cosillas interesantes. Exactamente. Así que nada máis e ata a nova.